Falemos de liberdade, a que nos diccionarios galegos definen como a facultade pola que se pode realizar a propia determinación, o dereito de actuar segundo os propios criterios e sen imposicións doutros ou fora do dominio de alguén. É esta a situación do galego? Abonda coa propia vontade para facer uso da lingua do país? Ou existen impedimentos materiais, situacións de coaccións ou condicionantes de calquera tipo que obstaculizan o seu libre desenvolvemento? Pode materializarse o seu uso en todos os ámbitos? Ten a presenza necesaria para aseguralo? Podemos dispor dela en todo e para todo? Baseándose nos informes que a Mesa pola Normalización Lingüística enviou ao Consello de Europa ou á ONU, en Liberdade para o Galego, Marcos Maceira e Elsa Quintas achéganse a estas cuestións e os compromisos adquiridos polo Estado ou acordos alcanzados por todas as forzas políticas en Galiza. Xa dispoñíbel nas mellores librarías, que son as que teñen novidades en galego.